Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, benvidos. Gracias por estar aí, saúdos desde Ribadumia, estudios centrais de Canal Rías Baixas. Iniciamos unha nova edición de Falemos, este martes 8 de abril, e estaremos analizando a política municipal do Concello de Vilanova coa portavoz do Partido Socialista, María José Vales. O faremos tamén no Concello de Sanxenxo co portavoz do Partido Socialista, Fernando Otero, e analizaremos o sector das augardentes e licores de Galicia, dos tradicionais, do Consello Regulador da Indicación Xeográfica dos augardentes tradicionais. Coa súa presidenta, leva casi 3 meses, menos de 100 días como presidenta, pero é moi veterana neste sector. Sonia Otero, benvida, moi boa noite, como estamos? Moi boa noite, Antonio. Bueno, levas toda a vida nesto, xa empezaches moi pequeniña, con, bueno, que sei, con 8 anos, 9 anos, que se ibas ás feiras, sí, con teus pais nunha bodega que se iniciou nos anos 70 e que se chama Viña Blanca dos Andés, non? Correcto. Que moita xente identificará co Albariño. Pois sí, probablemente sí. Bueno, moitos anos no Consello, primeiro como vogal, despois como vicepresidenta os últimos 2 anos aproximadamente. O pasado 15 de xaneiro, logo do abandono do anterior presidente José Antonio Feijóo, que supón para vostede este reto, esta responsabilidade de asumir a presidencia do sector tan importante para Galicia, que ademais é o único de España, das ISPs de augardentes como comunidade autónoma, non? Pois sí, é correcto, é o único de España que protexe este tipo de bebidas, co cal deberíamos de ter moito máis orgullo, porque nunha rexión, pois, que, como se pode decir, tan apartada, non, alexada do resto da península, pero que temos o honor de ser a única indicación xeográfica que protexe este tipo de bebidas. Estamos á altura, pois, das grapas, das bagaseiras, e tamén das bebidas espirituosas de Francia, non? Eu penso que deberíamos de darlle moita máis importancia e relevancia, pois, precisamente a iso que defendemos e iso que protexemos, non? Así que sí que é unha labor, bueno, pois agora é unha labor con máis horas de traballo, e bueno, pois trataremos de facela, pois, o mellor posible, e seguindo, pois, un pouco as bases do que viña facendo o Consello, que é precisamente darlle relevancia a este tipo de produtos, dalos a coñecer, e eu xa non digo xa só coñecer, senón é redescubrir na nosa propia terra, porque moitas veces están vinculados, pois, eso, a algo que se facía na casa, que se non é o da casa non é bo, e eu penso que iso hai que desterralo. O que era o poteiro, pois, modernizouse, como todo o mundo, como todas as cousas. Hoxe en día todo o proceso legal é moito máis complexo, e eses profesionais, pois, o que se fixeron foi pois, convertirse en profesionais xa con estudios de enoloxía e con destilerías asentadas, e protexendo tamén, por suposto, o produto de outra maneira, contra todo aquilo que venda fora e se trata por vender como o produto noso. Entonces eu penso que aí esa é a labor fundamental. É redescubrir a propia xente o noso produto, o auténtico, e, por suposto, descubrir a xente que venda fora os nosos produtos. Cales serían os obxectivos a corto prazo? Logo entramos no que é o Consello, no que fai o Consello e na labor do Consello, que é a garantía de calidade, non? Desde o orixen, dende o bagazo e dende a procedencia do bagazo ata a elaboración digamos que cos marchamos e cos parámetros de calidade. Pero antes, cales serían un pouquiño os obxectivos para vostede, non sei se a 4 ou 5 anos a corto prazo, como obxectivos personais no seu cargo de presidencia, e logo tamén como sector? Que lle gustaría que o sector alcanzase dentro de 4 ou 5 anos a corto plazo? Bueno, o meu plazo vai ser un pouco máis corto, porque collemos a legislatura, pois, a mitad. Bueno, pero no caso de... Entonces, o que sí é mellorar, pois, nas posibilidades, todo aquilo que se poida mellorar no tema de funcionamento, por suposto, e despois, pois, todo aquilo que se pode mellorar a nivel xeral, de decir,
todas aquelas empresas que están pois ahora mismo fora do Consello, sería regrupar o sector, que todas aquelas empresas que están fora do Consello se incorporen ao Consello, se reunifique o Consello para dar maior visibilidade ao noso sector, non? Porque ahora mismo está como bastante dividido e eu penso que iso non lle fai un favor precisamente ás bebidas destiladas de Galicia. Eu penso que a unión fai a forza di e eu penso que iso sería o obxectivo a lograr, non? Pero bueno, dándose conta que é un obxectivo moi, por así decirlo, moi pretencioso e en moi pouco tempo, non? Entonces... E para a audiencia e para os consumidores e non consumidores, pero que foto faría ahora mismo do sector e do Consello? A ver, como está? En que momento se atopa? No momento que se atopa, a ver, eu penso que un momento que estaba todavía máis descoñecido o Consello, eu penso que está nunha etapa na que o Consello xa se coñece, o que é o profesional da hostelería, a maior parte xa coñece, porque levamos xa bastantes anos indo ás escolas de hostelería para informar os futuros hosteleiros, e eu penso que esa labor sí que xa se leva desenvolvendo aí uns cuantos anos, non? Que hai que chegar agora é o consumidor final. E o consumidor final é o que ten a última palabra. Entón, eu penso que ele é o que ten moito a sartén pola man, porque decir, ele é o que decide, ao fin e ao cabo, que vai a consumir. Entón, el é o que ten que saber que existe este tipo de bebida, este tipo de protección para este tipo de bebidas e, por suposto, saber buscalo, saber identificalo. E para iso ten que identificalo pola contraetiqueta que leva as botellas, a contraetiqueta do Consello Regulador. Igual que fai cun viño, hoxe en día é casi impensable que un consumidor pida, estamos nas Rías Baixas, pida un albariño, pida un Rías Baixas, un albariño Rías Baixas e non busque a contraetiqueta. Exactamente, e que lle poña nombre. Entón, eu penso que eso mismo ten que ocurrir cos nosos destilados. Saber identificalos, saber que teñen que estar etiquetados, que teñen que ter unha contraetiqueta do Consello, e iso vai a garantirlle esa trazabilidade ao produto. Pide un Rías Baixas, un albariño Rías Baixas e non busque a contraetiqueta. Exactamente, e que lle poña nombre. Entón, eu penso que eso mismo ten que ocurrir cos nosos destilados. Saber identificalos, saber que teñen que estar etiquetados, que teñen que ter unha contraetiqueta do Consello, e iso vai a garantirlle esa trazabilidade ao produto e un orixe e unhas variedades de uva que son nosas, que aquí ademais estamos nun sector vitícola, de cuna, ademais, por así decirlo. Son as nosas variedades autóctonas e o destilado e o espírito desas variedades, porque ti cando destilas estás concentrando, estás concentrando todo. En este caso estamos concentrando, nunca mellor dito, o espírito das plantas, o espírito das nosas uvas, nesa bebida, nese destilado. Entón, iso implica un sector vitícola detrás, implica unha tradición, un terreo, un microclima, por suposto, as tradicións culturais e toda a tradición gastronómica que vai ligada a ese destilado. Entón, eu penso que aglomera moitas cousas, imagínate, nunha súa copa. Cantas cousas hai nunha súa copa. Esa é a gracia de catar, de cando catas, e redescubrir todo aquilo que che conta esa bebida, todo aquilo que che pode susurrar, neste caso non é no oído, pero sí que é no olfato e na gustativa todo aquilo que che poida susurrar, pois o clima no que se produceu esa uva, a variedade e despois, por suposto, o manexo desa uva. Entón, eu penso que aí é todo o que hai englobado, nalgo tan pequeno como pode ser unha boa copa dun augardente ou dun licor de Galicia. Señor Otero, logo se lle parece imos aos produtos e definimos ou entramos máis en detalle dos produtos, pero cantas marcas están, cantas empresas están acollidas
ao sector do Consello Regulador das indicacións geográficas das aguardentes e licores de Galicia? Pois, a ver, empresas, podemos decir que hai unhas 148 entre produtores de bagazo, destiladores e, por suposto, elaboradores e empresas que fan embellecemento. Entonces, hai sobre unhas 148 e creo que, se non me falla a memoria, hai como unhas 170 e algo de marcas, ao final, con todos os produtos que hai acollidos á indicación xeográfica. Cales serían os produtos? Aguardentes e licores. Que aguardentes e que licores, para que quede ben claro? Moi boa pregunta. Aguardente de Galicia, por suposto, que é o natural, o que todo o mundo conoce, que ten que ser incoloro. E despois estamos na aguardente embellecida, que é a gran descoñecida. Coñecemos as bagaseiras portuguesas, pero descoñecemos os nosos augardentes embellecidos en barrica. E despois temos augardente de ervas. E vamos aos licores? E despois vamos aos licores. E nos licores xa pasamos ao licor de ervas e o licor café de Galicia. Exclusivamente. Exactamente. Licor de ervas de Galicia. O resto, no. E o resto non, nin cremas, nin... No, eso non. Eso xa son temas xurídicos xa con un nivel bastante amplo e moi difícil de explicar ahora aquí neste nivel. Non é para eso, non, que quede claro. Exactamente. 2 licores e 3 tipos de aguardentes. E 3 tipos de aguardentes. Nada máis, son 5. Nada máis, son 5. E, lóxicamente, pois, o consumidor que sea, bueno, pois que queira disfrutar desto, ou atopa, ou nos supermercados, ou nas adegas, ou nos canales de distribución adecuados para este tipo de bebidas. E onde está a calidade? E onde está a calidade a hora, se lle parecese, de producirlo? Vostede é bióloga, enóloga, catadora desde hai moitísimos anos, e forma parte dos comités de cata do propio Consello desde hai moitos anos. Como se mide, como se diferencia a calidade antes da copa na produción? É dicir, se vostede destila e fai augardentes, a diferencia de facelo por fora do Consello e dentro do Consello, onde están os parámetros? Os parámetros van a estar, primeiro, no tratamento do bagazo. Se ti queres un bo destilado, a materia prima é fundamental. Co cal non sirve o bagazo que ti recolles e deixas almacenado por moito tempo, ou que se oxida, ou que é refermentación, se despois vas a destilar. Cando ti destilas... Porque eso pasa para diante. Exactamente, vas a destilar o bo e o malo. Concentras todo. Co cal o que queres é concentrar o bo. Para concentrar o bo, tens que ter algo bo. Entón, o primeiro punto de partida... Conservación e almacenaxe. Exactamente, é a conservación e almacenaxe do bagazo. Exactamente. Despois a destilación. O bagazo que, lóxicamente, ten que ir sin a madeira. Sí, a ver, o tema da madeira ven sobre todo pois polo metanol. Canto máis madeira, máis metanol vai a dar. Hoxe en día, prácticamente casi todas as adegas nos seus métodos de elaboración de viño despalillan. A mellor hai algúns casos de elaboracións especiais que non se despalillan, pero é o que menos. E se ese bagazo fora destilado moi cedo, a mellor tampouco sería moita proporción, pero tampouco sería ideal. O ideal sería o despalillado. Despois ven o tema de destilación. Por suposto, non sirve destilalo en xuño, nin en agosto, nin cousas destas raras. A destilación ten que ser nos meses fríos, ten que ser dali a pouco a finalizar a fermentación, e era cando se destilaba, realmente. Entón, nesa destilación, por suposto, ten que ser unha destilación fraccionada, que é o noso canon de destilación, é unha destilación fraccionada, significa que destilamos entre cabezas, o que son os centros ou corazóns e as colas. E o que aproveitamos son os centros e os corazóns. Aquí ten que utilizar outro lenguaxe para que lle entendamos todos. Pois, é simplemente, como ben di, o nome a cabeza é o primeiro que sale, o primeiro que asoma. O centro é a parte media que ven despois da cabeza, que é a de maior graduación, e o centro é a segunda fracción que ven ao destilar,
e por último saen as colas, como o seu propio nome indica, e ao final de todo, e iso nunca se debe de consumir. As colas nunca se deben consumir. Entón, ao final, o que se centra é, pois como o seu nome indica, o centro, ou chamamos o corazón, o centro de todo, non? Entón, esa sí que é a parte boa, sempre cando o bagazo estea correcto, a destilación se fixera correcta, esa é a parte boa. E despois, para asegurar todavía máis o proceso, hai unha parte analítica na que se analiza nun laboratorio certificado que realmente pois cumpre os parámetros analíticos correctos, que non hai un exceso de cobre, que non hai un exceso de metanol e, por suposto, o resto dos metanol parámetros. Que serían os restos ou as procedencias da madeira, non? Non só da madeira, inda que non haya madeira, podese producir metanol. Sí? Sí, eso sí que xa non vamos a falar xa aquí, porque eso é moita química. Pero sí que é fundamental analizalo, porque moita xente descoñece que se o alambique, por exemplo, non está estañado dentro, o que está destilando é cobre, e inda que sea para o seu consumo na casa, ao final estás intoxicando. Co cal dai a importancia do produto, cando se consume un produto, é que se xa etiquetado, que pasara un control analítico e, por suposto, un control de cata, un organoléctrico. E un control de cata é un catador experimentado, o que vai a facer é analizalo en fase visual, olfativa e gustativa, que non haya defectos. Defectos, pois, imaginemos, por exemplo, que o bagazo de partida tivera un defecto de mofo. De humedad ou de... Exactamente, eso pasaría. O que se chamaba normalmente a friaxe, non? A friaxe, pois sí. Ou que estuvese picado, entón, eso pasaría a defecto olfativo, xa non só analítico, sino tamén defecto olfativo. Co cal, estamos priorizando sempre os parámetros de calidade. E iso que vamos a garantizar ao consumidor. E certificado. E certificado, por suposto. Para cada productor. E logo, nos licores e na aguardente de ervas, as ervas están, digamos que, reguladas, regladas, os porcentaxes, as variedades, nos licores os azúcares, o café, neste caso, o licor de café. Sí, a ver, está regulado, e as ervas sempre teñen que ser naturais, dado que é un produto tradicional, nos non consentimos nin a adición de aromatizantes nin esencias, non sería xa os nosos aguardentes nin os nosos licores, ten que ser ervas naturais e, por suposto, sempre de consumo. Ervas de consumo, ten que ter como mínimo 3, e entón aí despois xa cada produtor vai facer a súa fórmula, por así decirlo, e o seu perfil. E no caso do café, ten que ser café natural. Non se pode utilizar o café torrefacto, baixo ningún concepto, porque estamos facendo un produto de calidade. Co cal, pois, o café torrefacto non nos aporta nada máis que defectos. Eso non é un café de calidade. E os azúcares? E os azúcares, pois estamos un poquinho no mesmo que esa xa reglamentación que ven de arriba, non só a nosa, porque calquera etiqueta que poña a palabra licor xa está indicando que ten como mínimo 100 gramos de azúcar por litro, o sea que ten que ter mínimo 100 a partir de aí. E no caso dos augardentes de ervas, ten que ter menos de 100 gramos de azúcar por litro. Ben. E por que se somos tan bons, unha botella de augardente ou de licor vale uns 20 euros e unha italiana, unha grapa, vale 90 ou 100 euros? Pois aí vai máis o concepto que ten a xente. Eso é como algunhas marcas por aí que ti podes vender os pantalóns por rotos e vendenxos pois a 2.000 euros, máis caros, porque di que é unha marca e di valen 2.000, e resulta que a mellor outro que ten moitísima máis calidade e é máis barato, non vale esa cantidad de diñeiro. Entón aí entra o concepto que ti tes do produto. E eu penso que nós sempre agachamos a cabeza ante os nosos produtos e eu creo que é hora xa de levantala, recoñecer o noso produto, a nosa calidade, porque nos podemos poñer á altura de calquer grapa ou máis por encima. Temos outro tipo de produto, é similar, pero non é igual, e a calidade, por suposto, que non temos que agacharnos a cabeza ante ningún destilado que veña da fora. Por lo menos empatamos. Se non ganamos, empatamos en calidade. Exactamente. O sea, non perdemos nunca. Non perdemos e, sin nunca. embargo, hai 4 veces ou máis de diferencia
E iso que é o marketing? Iso que é a cultura? A cultura, por que os galegos aquí, nós, non valoramos a hora de tomar unha copa de aguardente ou de licor, por que non valoramos o noso? E vamos ao da casa. O da casa, porque aí eu creo que se xogou moito en contra ese dito de da casa, e ese da casa era antigamente, pero coa fama da casa aproveitaron, pois, vamos a decirlo así, as mentes brillantes, os listos para introducir produto que realmente non era da casa, sino que viña da fora e de moi baixa calidade. E iso da casa, que pode haber hoxe, pois son moi poucos litros e non pode sair ao mercado, non pode sair á venda, ten que ser solamente consumido na casa, co cal iso non é o que está fora. Así que volvemos a onde está o noso orgullo como produtores, como zona produtora, de recoñecer os nosos produtos e a nosa calidade, que nos costa recoñecer, parece que todo o que venda fora é boísimo, e, sin embargo, que temos na casa non. Eu creo que iso é unha labor persoal e tamén, por suposto, onde o Consello trata de chegar ao consumidor final e sacalo dese punto no que está anclado de decir, no, millor sempre o da fora. Pero o consumidor aquí, e todos conocemos ou coñecemos xente que valora unha botella de whisky. Exactamente. E paga por unha botella de whisky. 60, 70, 90... todos conocemos xente que valora unha ginebra e paga por unha ginebra. E conocemos xente que valora tamén a aguardente, incluso a aguardente bella, e vai a Portugal e paga. E paga ben por unha copa, por unha botella ou tal. E aquí, que pasa? Pois é o que eu non sei que pasa. Donde falla? O bar, a taberna, o restaurante, o hotel, digamos que o sector, porque non dá ofertado. O consumidor sempre ten a última responsabilidade, non? De decir isto sí ou isto non. Pero nadie pide un vaso de agua da casa. Nadie pide un yogur da casa. Exactamente. Entón, eu penso que aí seguimos anclados nese punto do pasado e eu penso que temos que evolucionar e recoñecer, e nunca máis, como aquí na nosa zona, que é unha zona vitícola, que a xente traballa, sabe os custos que hai nese proceso de produción, que nada é gratis, sino que implica moitísimo traballo, moito custo de traballo, e despois, a hora de producir, pois vanse incrementando todavía máis. Se ti non tes ningún problema en pagar pois 90 euros por un destilado que venda fora, ou incluso máis, cal é o problema por pagalo por un que é da casa? Da casa, por decir que é da nosa terra, non da casa... non do garrafón. Exactamente, non do garrafón, sino... certificado, o mesmo que pedimos unha botella de Rías Baixas, de A, de B ou de C. Pois eu creo que aí... E os viños tamén hai viños de distintos precios, espumosos de distintos precios. É unha labor de todos, non pode decirse que tiña que ser a labor solo do Consello, que tiña que ser solo a labor do restaurador, que tiña que ser a labor solo da administración. Eu que penso que aí é unha labor de todos. E se todos poñemos un pouquiño a nosa parte, ao final acabaremos pois un pouquiño levantando orgullo, por así decirlo, levantando a cabeza. Pero, se eu lle pregunto, que porcentaxe de aguardentes ou de licores se están consumindo por caseiros ou por galegos que non o son? A mitad, máis da mitad, menos da mitad? Máis da mitad. Máis da mitad, desgraciadamente, máis da mitad. E eu penso que iso é a hora de cambialo. É hora de cambialo porque temos que pensar que se nós consumimos... Non é só isto, é unha cuestión de saúde. É unha cuestión de saúde. E de seguridade. É unha cuestión de seguridade. É unha cuestión de que estás consumindo un produto que son das empresas locais que ao fin e ao cabo están xerando tamén riqueza económica na zona e non estás revertindo riqueza económica para a túa zona. Se ti estás consumindo, te deixas engañar por un produto que está feito en calquer outro punto de España, pois con alcohol, con azúcar, con colorantes e aromatizantes.
Entón, se realmente queremos consumir o noso produto, temos que defender. E a saber de que procedencia. E saber a procedencia. Digamos que dos edulcorantes, dos colorantes... Oxe, que tanto vamos a mirar as etiquetas e vamos a mirar que tiñan tal, pois eu penso que é hora de enfrentar tamén o que é a bebida destilada. E xa non é só o consumo aquí, sino que o consumo somos unha zona turística. E o que non pode ser é darlle esa imaxe a xente da fora. Ahora que ven xente tamén do resto de Europa, pois te imagínate un italiano que chega aquí e lle estás vendendo un produto que non é noso. Eu penso que é moi mala imaxe, é un flaco favor ao propio sector. Fraude, engano, risco de saúde... É o todo. Entonces eu penso que é unha labor de conxunto de sacar adiante, dar a coñecer o noso produto, e para iso tens que servilo, por suposto, en condicións. Permítame só un segundiño para a audiencia. A normativa proíbe expresamente a venda de licores non etiquetados. E iso é un decreto 167 do 2014 que dice que queda expresamente prohibido o trasvase ou recheo nos establecementos de venta mayoristas, detallistas, cafeterías, bares, tabernas, restaurantes ou outros establecementos de consumo colectivo. Nestes establecementos de distribución, as etiquetas e precintos permanecerán adheridos aos envases e se disporá dos documentos legais que xustifiquen a existencia destes produtos. Exactamente. Si está prohibido, onde está a policía? Onde está a administración? Onde está a sanidade? A ver, a veces... Non dá chegado? Non dá chegado a todos os sitios. Eu penso que aí xa non podemos deixar solo todo en máis da administración, sino que temos que ser nós mesmos. Se a ti che ofrecen un produto que está recheo, o que tens que facer o primeiro xa é rexeitalo. Ti vas a beber un vaso de auga ou vas a beber un vaso de leite e non queres saber de onde procede. Queres saber de onde procede. Entón, por que non o pides nas bebidas espirituosas? Se ti compras un destilado da fora, vas mirar a etiqueta. Non compras un vodka que vende garrafón. Non compras un tequila que vende garrafón. Queres saber de onde procede, porque fas co teu propio produto da túa terra. Entón, eu creo que aí a solución pasa por todos. A responsabilidade. E non pode recher, ademais, estas botellas que din que son legais porque son de 3 litros. As botellas de 3 litros, a legislación di que son legais soamente para utilizar na cociña, para cociñar. Pero nunca para o servicio ao cliente, nin para recheo. E iso mesmo pasa co aceite de oliva. Entón, eu creo que xa vai sendo hora de que fagamos o mesmo cos nosos destilados, e lle demos maior visibilidade. Non? Que denominacións de origen das 5 que temos en Galicia, digamos que, bueno, elaboran máis augardentes e licores? Bueno, pois aquí xa estamos na casa, xogamos na casa e ganamos por goleada. Sí? Rías Baixas é a zona de maior produción agora mesmo de destilados e eu penso que tamén iso ven moi dado pola as adegas, involucradas que están as adegas na produción, e as adegas de Rías Baixas sempre estiveron moi involucradas, moi enfocadas á expansión dos mercados e a coidar moito a imaxe. Entón, eu creo que de aquí pois ven tamén pois esa expansión tamén nos destilados e nas outras zonas, pois, bueno, quizá menos, tamén teñen menos produción, hai que decirlo, sí, menos mismo, expansión hacia fora, que están aí, que, bueno, esperemos que, pois, o ideal sería que chegaran, pois, ao tope, non? Que ten, non ao tope, sino que superasen o tope todos. E das 148 empresas que están dentro do sector e do Consello Regulador de Augardentes, cantas embellecen para dar que porcentaxe? Moi poquiñas, claro. Moi poquiñas. Ahora mismo creo que solamente hai 5 ou 6 produtores de aguardente embellecida. Co cal é moi pouco, pero é moi pouco porque tamén a demanda é pouca. Pero a calidade e o precio é totalmente distinto, non? Exactamente. Porque aí estamos falando da augardente equiparable ou mellor que a augardente bella de Portugal ou mellor que
comparable a calquer whisky, non? Pois sí. O que pasa que a xente pois non a coñece, empezando por aí, cando é, ademais, por así decirlo, é a nosa base, porque antigamente, cando destilaban, e sobre todo nos monasterios, a xente nas adegas, non tiña, por suposto, tanques de aceiro inoxidable, tiña barricas, e as barricas utilizábanse para guardar tamén a auga ardente. Daí, esa auga ardente embellecida, ¿no?, que se recheaba todos os anos para ir sacando e volver a rellenar para ter auga ardente embellecida, non? Co cal forma parte das nosos orixes e da nosa tradición, pero, sin embargo, o consumo derivouse a todos os destilados de barrica, pero da fora, e olvidándose precisamente dos da propia casa. A ver se cambiamos. Eso espero eu, a ver se cambiamos, pero bueno, é unha labor de todos. Nos anos que leva vostede nesto, que son máis de 20, imos mellorando, non? Imos mellorando. A modo, pero imos mellorando. Bueno, eu quero pensar que sí, a modo, pero bueno, espero que, ademais, que o programa de hoxe, a visibilidade que nos das hoxe, pois que vayamos mellorando todavía máis, non? Claro, e que hai unha cuestión que tamén me gustaría comentar. A administración, os destiladores, as adegas que queren meterse neste mundo, facilítalle ou complícalle un pouco a produción? A ver, o tema da produción ven derivado de algo que é central, non é a nivel autonómico, sino que é algo central, que son impostos especiais. Pero é a administración. Exactamente. Pero aparte dos impostos, digamos que o reglamento e os controles na produción son como moi exhaustivos, non? A ver, os controis hoxe en día veñen para todos. Da igual o que ti produzcas, os controis de calidade, trazabilidade, vanllos a aplicar a todos. O que pasa que aquí, ademais, hai unha trazabilidade que ten que garantizar o orixe, que non é tanto en sí realmente o traballo de garantizar esa orixe, porque hoxe en día é moi fácil, porque todas as adegas declaran o seu bagazo e o destino dese bagazo, co cal non sería en sí tanta problemática. Calquer empresa que estea fora, impostos especiais vai nos ter exactamente igual, co cal tampouco é algo que implique. O único que lle vai implicar é a búsqueda da calidade. A búsqueda da calidade sí que é o que lle vai implicar, pero calquer produtor que queira facer algo con cariño e calidade e con esmero, pois nunca vai ser un obstáculo, por suposto, estar dentro do Consello. Chegamos ao final deste camiño, volveremos, e ademais unha veciña daqui é máis fácil que quedar co anterior presidente, con José Antonio Feijóo, ao cal lle mandamos lóxicamente un saúdo. Ten un minuto para decir o que vostede queira ou deixar un mensaxe para consumidores, para intermediarios, para bares, para restaurantes, como queira vostede. Bueno, pois eu ese minuto vou aproveitar para recordar como temos que consumir os nosos produtos. E os nosos produtos hai que consumilos non en chupito, sino nunha copa de destilado, porque é un produto aromático. Nunca se debe de consumir do conxelador, porque do conxelador estamos matando toda a fase aromática, é un produto de calidade e o frío só fai é disimular defectos. Co cal a temperatura de servicio sería entre 8 e 12 graus de temperatura, copa idónea, e servido, por suposto, con moito cariño e con unha botella que teña unha contraetiqueta do Consello. En dosis moderadas e moita salud. Exactamente, sempre en dosis moderadas, porque nada en exceso é bo. Nin a auga. Sonia Otero, presidenta do Consello Regulador das Indicacións Xeográficas de Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia. Foi un placer contar con vostede nesta edición. Lle desexamos moitos éxitos que serán vos para Galicia e para o sector. Pois moitísimas gracias. Hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite. Boa noite. Nos vamos a publicidade e recibimos a Fernando Otero. Non o perdan, analizamos co portavoz do Partido Socialista no Concello de Sanxenxo a política municipal deste Concello, líder capital do turístico de Galicia. Así que hasta dentro de un momentiño, hasta ahora mismo.